Vives en Mugardos tamén. Bico para Mugardos. Un bico grande. A ver, a moita xente de Mugardos hoxe por aquí. Bueno, vos, moi boas. Boas tardes. Imos poñerlle, pois, outro ritmo musical que hoxe vimos de rondallas, de orquestras. Pois, bueno, agora imos tirar un pouco pola nosa música tradicional, Maca. Sí, aí vamos. Encrucillada, chamase o grupo. Sí, somos un grupo Crucillada, somos xente aquí da comarca e encantados. Da comarca creo que ven espallados, non? Boas tardes, Sara. Boas tardes, sí, a verdade que sí. De onde sodes? Pois mira, eu son das Somozas e temos xente de San Sadurniño, de Fene, de Narón, de todos os lados do puntos da comarca. Unha boa representación de Ferrolterra e unha boa representación de festa, porque tedes cara de facer moita festa. Sí, bueno, intentámoslo. Gustar, gústanos. Non sabemos se a facemos, pero gustar a festa, gústanos. Está moi ben, gustalles, notase. Claro, aplaudide, aplaudide. En que momento, Maca, xurde a idea de crear Encrucillada? Pois éramos un cuarteto destes que andan nas alboradas das festas e nun momento surdiu a idea de, oye, vamos a incorporar unha voz, vamos a incorporar un acordeón e, bueno, pois fixemos unha cousa así un pouco máis evolucionada. Está ben. Isto en que ano? Eso foi, pois, hai 3 anos, 2, 3 anos. Xa levades aí un tempiño, moi ben. Levan un tempo, pero un tan pouco tempo, debemos tempo a facer un disco, que sei en agosto. Sí, un disco acabamos de sacalo, bueno, xa en agosto, xa fai uns mesiños, estamos ahora na promoción aínda. Marván. Marván, sí, Marván. Despois falaremos do que significa este Marván. Agora que nos ides facer? Pois imos cantar unha, bueno, son dúas pezas que cantamos unidas que se chamamos O Choqueiro do Condado. E a ver se vos gustan. Aí foi o inventor Maca. Ui, dixo aí en plan de a ver se vos gusta. Inventor rock son 2 pezas tradicionais. Bueno, hai que dicir que son instrumentais, así que a voz de Sara escoitamos despois. Bueno, agora tocar, que tamén toca. E xustamente demais. Pois, Maca, tes o sitio ali, verdade? Mandámoste para lá e ti, Sara, para aquí. Si, ti xa quedas aí. Mira que ben, quedamos aquí no medio. Podíamos cantarlle algo tamén. Bueno, millor é instrumental, eu prefiro non cantar. Digo por non fastidiar, sabes? Oxe, non estás para cantar moito, creo eu. Bueno, pois, por favor, forte aplauso para Encrucillada.
Maravillosa esa música de Encruzada.